Significa o óso impar que forma a parte superior do tabique nasal. Vómer vén do latín vomer, que significaba rella de arado, e os anatomistas déronlle este nome debido a que, visto pola súa cara lateral, parecía un arado. Tamén provén do término indoeuropeo wonin ou algo semellante. Na actualidade úsase no eido sanitario, concretamente no ámbito anatómico. A palabra vómer escríbese igual en idiomas como o portugués, o castelán, o inglés, o francés, o éuscaro e o catalán, mais tan só cambia a súa acentuación. Por último, dicir algunhas curiosidades deste óso. Primeiro, dicir que é un óso impar, o que significa que non está duplicado no corpo. O vómer forma parte do tabique nasal e está formado por óso compacto, é dicir, por láminas óseas. Así é que pode fracturarse e pode provocar desviacións no tabique nasal.